Pois ben, presentar a familia un pouco difícil, porque o primeiro que me dixo é que presente que me presente, que teña moito cuidado, que diga poucas cousas, porque son moi vergonzosa. Cando se me están a falar moito, eu empezo a pensar que está falando de outro. Entonces, teño que ver el lado difícil, non? Bueno, pois entre eso, e que hai justamente unha semana, Freixanes nos contaba o que o pai de Darío Villanueva les decía, non? E era, en según que idades, non despreces nunca un elogio. E eu creo que iso tamén hai que tener. Chega un momento na vida en que non se pode deixar de decir o que non ten feito, porque non todo o mundo ten feito o mesmo. Entón, justamente, as persoas que se dedicaron máis ao público, por chamar de alguma maneira, ao común, pois ten que verse, hai que mostrar. Que quen presente non diga moitas cousas, era o que decías ti, pero eu creo que hai cousas que son porque teñen que ser, é dicir, que se faga unha presentación e que na presentación se diga que foi o que ten feito a persona que se presenta e o que ten que ser. Ainda que as presentacións moitas veces se puderon deturpar, non? De un xeito, ou pasa as veces cos políticos. Eu recordo unha vez en que estábamos nun congreso e entonces o político que representaba o goberno naquele momento e que presentaba, dixo, bueno, non sei cruzarlo aquí. E toda esa casualidade de que había unha premio Andersen na mesa e cando era relator de falar, dixo, eu dixe o que faz ti aquí. E ti estás aquí representando o poder político. E cando ti estás aquí, estás dicindo que o poder político lle interesa. É moi importante o que ti vas a decir e é importante que estés aquí. Por lo tanto, eu creo que neste caso non é o mismo, pero hai que decir o que hai que decir. Hai que decir justamente que é o que te has feito para estar aquí. Porque aquí non está calquera. Non, é así. É dicir, non está calquera, é moito menos para falar de que vas a falar aquí. Por lo tanto, hai que decirlo así como é. Bueno, ele é investigador, escritor, traductor e editor. É licenciado en Filoloxía Hispánica, foi coordinador e editor da Gran Enciclopedia Galega de Silverio Cañadas e tamén coordinou e editou os primeiros tomos da Geografía de Galicia, tamén de Silverio Cañadas. E aí, justamente, dese conxunto é de onde saca a bandeira o fotógrafo, que sempre vai dicindo por aí, Fandiño, o home que máis sabe de justamente. Ben, aparte disso, ten colaborado con Radio Galega, ten feito guións para a televisión, colaborador, traductor e asesor científico de eventos como Galicia do Tempo, o 5º centenario da Universidade de Santiago, Galicia Terra Única, ou Xacobeo 99. Tamén traduciu ao galego moitas obras e traduciu tamén do portugués ao castelano. Ten un premio de xornalismo, o 5º centenario da USC, múltiples estudios sobre literatura, sobre os círculos literarios da literatura galega, sobre a visión desta cidade, justamente, desde os grandes escritores universais, da estancia de Castelao en Estados Unidos, a edición crítica e comparada dos manuscritos da peza teatral Os vellos non deben de enamorarse. Tamén ten escrito sobre Xoán de Forcados, sobre Luzarrey, sobre Isaac Pierpont. Sobre Isaac ten escrito A patria inteira na memoria e a luminosa mirada dos ollos de Isaac. Aparte deso, el con Gloria López traballaron no IBI ata o último momento no que estivo ali Isaac. E con Gloria López, justamente, levou a cabo o comisariado da exposición que justamente organizou o Ateneo de Santiago e a USC co título de Con Galiza sempre no horizonte, Camilo Díaz Pariño e Isaac Díaz Pardo de Compostela. Eu creo que tanto a exposición como esta conferencia son imprescindibles nesta cidade. Falar de Camilo Díaz Pariño e falar de Isaac Díaz Pardo, mostrar o que fixeron e o que lles pasou, é necesario facelo nesta cidade justamente para curarnos, para sandar a cidade da enfermedade, da barbarie, do asesinato do pai,
e da separación do fito das empresas que creara como se chama. Por lo tanto, aí parece que de justiza facer esta conferencia e como é de justiza ter feito esa exposición. Eu o Ateneo agradece moito a exposición, pero tamén agradece moito que estés hoxe aquí para falarnos. E nada, recibimos un aplauso. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Teño que empezar dicindo que non me fixen moito caso, pero quero dar as grazas tamén pola súa presentación exagerada, pero chea de afecto. En segundo lugar, recoñecer e agradecer ao Ateneo de Santiago o seu esforzo por promover xunto á Universidade a realización da exposición Con Galiza sempre no horizonte, Camilo Díaz Marino e Isaac Díaz Pardo. Teño que dicir que, bueno, das cousas que dixo Pilar, a verdade é que este traballo foi o que a mí máis satisfacción me dou, o que me encheu máis de delicia, e o que fixen tamén con toda a entrega e con toda a responsabilidade de que fun capaz. A primeira parte do título, Con Galiza sempre no horizonte, é un lema, unha consigna permanentemente utilizada por Camilo e Isaac, que era algo así como unha declaración de principios, unha actitude de compromiso con Galicia e coas causas xustas. Por iso, Con Galiza sempre no horizonte, Camilo Díaz Marino e Isaac Díaz Pardo é o título da exposición inaugurada o pasado día 9 no Colexio de Fonseca e o título tamén desta charla do Zuns do Ateneo. Con respecto á exposición, quero tamén ter un recordo para Gloria López, que foi a miña compañeira de comisariado, e para Xaime Fandiño, que como autor do deseño expositivo soubo darlle visibilidade espacial e estética ao noso traballo de comisariado. A segunda parte do título é Camilo Díaz Marino e Isaac Díaz Pardo en Compostela, é dicir, o tempo vivido por Camilo e Isaac, pai e fillo en Santiago, cidade a que chega Díaz Marino en 1920 para facerse cargo da dirección da empresa de escenografía e propaganda artística de Isaac Fraga, e onde nace Díaz Pardo ese mesmo ano. Pero a veciñanza compostelar rematou co levantamento militar de 1936, o ser Camilo vítima dunha feroz simulación en aras do absurdo. Desposuído de todo, derrotada e aniquilada a súa familia, Isaac tuvo que fuxir escapando das garoupas fascistas que o perseguían. Son os dous, Camilo e Isaac, personaxes sobranceiros da Galicia e da Compostela do século XX. Por seren coevos seus, a Isaac todos, ou case todos os aquí reunidos, tivemos ocasión de tratalo e de compartir con él moitas das súas inquedanzas. Camilo, por a contra, era o momento desta exposición e do catálogo no que aportamos unha detallada biografía súa, moi descoñecido, e a bibliografía sobre él moi escasa. Camilo Díaz Marino, escenógrafo, ilustrador, pintor, muralista e activista político, foi, segundo Luis Seoane, desde los años 20 hasta su muerte, el más importante escenógrafo y uno de los más destacados artistas gráficos de Galicia. Naceu Camilo o 14 de xullo de 1889 en Ferrol, de onde era súa nai, e onde cursou os anos de formación primaria. Se perder a relación con Ferrol, con 9 anos acabados de cumprir, a familia trasladouse a vivir a Coruña. Alí estudiou no Colexio de Quí, en a Escola de Artes e Oficios. Con 15 anos de idade, Díaz Marino involucrouse nas actividades do Padroado Católico de Obreiros, para o que realizou as súas primeiras escenografías. Neste círculo valoraron as súas calidades artísticas e, pensionado pola Deputación Provincial da Coruña, en 1905 trasladouse a Madrid coa idea de perfeccionar o estudo das artes plásticas. Pero como non lle ligaron a bolsa prometida,
viuse obrigado a traballar como operario mal remunerado nun taller dedicado a preparar escenografías teatrais. No terreo personal, esta primeira experiencia madrileña non foi moi alentadora e, aborrecido da pobre vida que lle ofrecían, regresou a Coruña, pero cos fundamentos da profesión de escenógrafo adquiridos. 3 anos máis tarde, os seus protectores, persuadidos das súas condicións para a arte da escenografía, convenceron de que debía de volver a Madrid, esta vez cunha carta de recomendación para o escritor galeguista Aurelio Ribalta, secretario particular de Juan Armada y Losada, marqués de Figueroa, ministro de Graza e Xustiza no gabinete de Antonio Magna. Con esta protección, Camilo ingresou como escribinte temporal no Ministerio, pero moi pronto se incorporou como escenógrafo no Trus Zarzuelero formado por Vives, Lleó e Güell, co que emprendeu unha xira artística por diversas cidades españolas, parte de Portugal e sur de Francia. De volta a Coruña, montou cos seus irmáns Indalecio, Xermán e Lolita un taller no que facían traballos de escenografía e decoración e estableceu contacto co empresario Isaac Fraga. En 1910 foi nomeado delineante interino de obras provinciais da Deputación da Coruña, destino que conservou ata o seu traslado a Santiago. O asigua cobertura económico de soldo estable da Deputación, 1.500 pesetas anuais, complementada por su ingreso do taller artístico, estabiliza a súa relación con Antonia Pardo Méndez, coa que casa en 1912. Ao mesmo tempo que se disipaba o seu fervor tradicionalista dos primeiros momentos, intensificábase a súa identificación co galeguismo cultural e político. E así, paseniñamente, vai medrando o seu compromiso co ideal nacionalista de configurar unha arte nacional a través, sobre todo, da súa obra gráfica e cartelística afianzada na simboloxía céltica e medieval e no mito xacobeo das peregrinacións a Compostela. A primeira grande intervención de Camilo como escenógrafo tivo lugar cando as Irmandades da Fala crearon o Conservatorio Nacional de Arte Galega, que se presentou no Pabillón Lino da Coruña o 22 de abril de 1919, coa posta en escena da obra Amanda Santiña de Ramón Cabanillas con escenografía de Camilo Díaz Balino. Representouse 5 días consecutivos e converteuse nunha das pezas máis escenificadas entre 1916 e 1936. A prensa coetánea, especialmente a nosa terra, eloxiou a actuación dos actores, o acompañamento musical de Ángel Braje e os decorados, e salientou a presenza entre o público de Castelao. En maio de 1920, o Conservatorio representou a Amanda Santiña no Teatro Principal de Santiago, unha gran acolida tanto de público como de crítica. En 1920, o empresario Isaac Fraga Díaz Balino acordan que este se traslade a residir a Santiago como responsable e director artístico do taller de escenografía e propaganda da empresa Fraga. Na horta da Casa da Tumbona, na Rúa das Hortas, número 37, montou Camilo un galpón de madeira que era o taller de escenografía no que traballaba con varios operarios na elaboración dos decorados para as representacións teatrais. Este é o galpón que montou na horta da Casa da Tumbona na Rúa das Hortas. O fondo dese a Camilo coa filla, con Mercedes Chita, coñecida familiarmente como Chita, e Isaac con un ano, camiño de 2, nos brazos de Isaac. E aquí están os operarios. O que está diante chamábase Salvador. Traballou todo o tempo, hasta 1936, con Camilo. Salvador,
que era fillo de Xermán Xastre e San Cristán do Carme Gabaixo. Pero ao mesmo tempo, o taller de Camilo dinamizou a vida artística compostelá e converteuse en lugar de reunión do galeguismo, do Seminario de Estudos Galegos e das Irmandades da Fala, das que Camilo foi delegado en Santiago. E tamén actuou como centro informativo ao que tiñan acceso os artistas e escritores interesados en repasar na súa biblioteca libros e revistas, xeralmente alemáns, que informaban dos movementos modernistas e vanguardistas ás que Camilo estaba suscrito. A adaptación de Camilo á cidade de Santiago foi inmediata. Se para Valle-Inclán Santiago é unha cidade inmobilizada nun sono de granito, unha rosa mística de pedra, para Camilo Díaz Santiago era a cidade santa polo apóstolo, áurea por Xenvírez, sabia por Fonseca e heroica polos estudantes que formaron o batallón literario de 1808. Para Camilo, que sempre manifestou o grande amor que lle profesaba, Santiago é a musa de toda Galicia. En Santiago únense todos os valores do povo galego. A historia de Galicia está formada polas follas de pedra dese gran libro que forman os monumentos de Compostela. Por falta de documentación, é difícil, por non dicir imposible, dar conta de todo o traballo desenvolvido por Camilo no Teatro Principal de Santiago. Isaac cifraba en máis de 300 os decorados de Camilo para o Principal, porque, decía Isaac, todas as experiencias que se fixeron de teatro galego teñen pasado polo Principal. De todo o traballo de Camilo como escenógrafo e decorador teatral, reseñemos sobre todo a escenografía da ópera Ultreya, libreto de Cotarelo Valledor e música de Rodríguez Losada, que se estreou no Teatro da Zarzuela de Madrid o 12 de marzo de 1931. No Museo de Arte Galega Contemporánea Carlos Basile consérvase esta maqueta da escenografía da ópera Ultreya. Afirmaba Dixevane que Camilo non aplicaba ao escenario as regras do cadro de cabarete, senón que sabía xuserir a terceira dimensión e acertaba sempre ao concordar iluminación, mobiliario, traxes e exigencia das outras. E Manuel Rivas falle dicir na Falcona o carpinteiro, traxunto de Camilo e protagonista da súa novela O lápis do carpinteiro, que maravilla o teatro. Díaz Baliño foi o único artista plástico galego que se dedicou profesionalmente á escenografía. Só Castelao se chegou alguna vez a este xénero e perfeccionou os seus coñecementos escenográficos o seu fraternal amigo Díaz Baliño na Casa da Tumbona para poder realizar os decorados e panos para as actuacións da Polifónica de Pontevedra e en 1933 os decorados e figurinos para a escenografía de Divinas Palabras de Valle-Inclán. En 1920, por iniciativa de Salvador Cabeza de León, Enrique Sánchez Guerra e Camilo Díaz Baliño e baixo a dirección de Bernardo del Río Parada, fundouse en Santiago a agrupación folclórica Cantigas e Agarimos. A súa presentación ao público tivo lugar no Teatro Principal o gallo das festas do Apóstolo. En 1927, coa cooperación do director musical Bernardo del Río, preparou Camilo uns decorados para poñer en escena as estampas folclorianas de Galicia. Actualmente, a sede santiaguesa da agrupación Cantigas e Agarimos custodia, magníficamente restaurados, uns murais das principales poboacións galegas. Vemos Santiago, vemos Lugo e vemos Pontevedra ao lado, por eso outro, en o centro, o escudo de Galicia
e as locutoras da radio. Porque estes murales foron encargados a Camilo por Raimundo López Pol, que era alcalde de Santiago, sería elixido por o Partido Republicano alcalde en 1931. En 1932 impulsou a creación dunha emisora de radio que logrou e ubicouse en Bonaval, no convento de Bonaval, no hoxe museo, pero daquela chamábase o convento de Bonaval. Pero, cando a emisora mudou para a nova sede da Praza da Universidade, estes murais quedaron en Bonaval, apodrecéndose. Por iso, Rodolfo López Veiga, que era director do teatro da Asociación Cantigas e Andarimos, recolleunos, non como pío latrocinio de Sendírez en Braga, senón coa idea de salvalos dun total deterioro e levounos para a sede de Cantigas, que o restauraron e conservan en bo estado. En 1922, por espazo de ano e medio, Díaz Vadino trasladouse a Madrid coa familia, pois a empresa Fraga, en plena expansión, con 64 locais de espectáculos en toda España, decidiu centralizar todo o seu aparato propagandístico na capital madrileña. Pero a experiencia rematou mal porque Fraga probou o infortunio do cárcere como resultado da sociedade que formou un indiano potentado. Camilo regresou para Santiago, frustrado por aquela nefasta operación, e para él perdeu vigor o concepto que Camilo tivera de Fraga, o que consideraba el genio industrial más grande de nuestra tierra, que le pone al frente de una verdadera fábrica de propaganda artística en Santiago. Confirmada a crise da empresa Fraga, en 1924 Camilo solicita praza de delineante no Concello de Santiago. En 1927, o alcalde Xosé Díaz Varela Losada, un abogado de procedencia fidalga que exerceu o cargo durante case toda a dictadura de Primo de Rivera, nomeou a Camilo delineante municipal en propiedade, pero que exerceu realmente como director artístico do Concello, e a él se lle deben todos os cartéis das festas do Apóstolo deses anos. Organizaba as cabalgatas, os recibimentos sacados de personalidades, as tribunas, o deseño do pendón, a insignia do Concello, os pergaminos de honra, etc. Como director artístico do Concello de Santiago, foi de gran importancia a gran cabalgata histórico-descriptiva de Galicia, tamén coñecida como a cabalgata dos carros galegos, que baixo a dirección de Camilo se celebrou na mañá do 25 de xullo do ano santo de 1926. A gran cabalgata contaba con 5 carrozas nas que figuraban os símbolos máis históricos e representativos das cidades da Coruña, Santiago, Lugo, Ourense e Pontevedra. Echaba a cabalgata a carroza de Santiago, monumental carroza na que Camilo combinaba a tradición druídica con elementos románicos e barrocos e coas conchas e cruces de Santiago. Sen tanta dimensión organizativa e grandiosidade escenográfica, para celebrar o primeiro aniversario da instauración da República, o 25 de xullo de 1932, Díaz Vadino volveu a organizar unha cabalgata histórica que tamén dirixiu a construcción das carrozas que nesta ocasión representaban a Pontevedra, Lugo, Ourense e Santiago. A de Santiago ofrecía un templete barroco. Este é o boceto anterior, a que vemos que Santiago é unha foto mala daqueles tempos, pero é o que hai. Este é o boceto. Non temos foto da carroza propiamente, pero no boceto vese claramente o que quería facer Camilo con esa carroza, que ofrecía un templete barroco que simbolizaba a tradición, a ciencia e a arte dos estudantes do batallón literario. Entre a ampla produción característica de Camilo Díaz destacan
os realizados polo Concello para as festas patronais de Santiago. O primeiro foi o cartel de 1924, por encargo do Concello e da Liga de Amigos de Compostela, do que só se conserva a reproducción no programa de mano. Representa un cabaleiro da Orde de Santiago con capa branca sobre a que se sobreimprime unha cruz vermella. Na parte inferior albíscase o corpo central da fachada do obradoiro e máis abaixo o Concello e un breve texto anunciador das festas. A partir de 1926 e ata 1936, agás o de 1931 que o deseñou Carlos Basile, Camilo realizou todos os cartéis das festas de Santiago que se seguiron reproducindo sin consignar a súa firma depois da Guerra Civil. Os de 1933 e 1935, que son os que se poden ver na exposición, presentan como motivos principais os fogos do Apóstolo, a Vía Láctea, pero sempre coa Cruz de Santiago e as torres da Catedral ao fondo. Para as letras das lendas, utilizaba como modelo a escritura románica e gótica dos liñados medievais. Os cartéis da campaña do Estatuto de Autonomía do 28 de xullo de 1936 realizáronse todos no obradoiro de Camilo Díaz Valiño, que tamén é autor dun dos 7 cartéis ali realizados. É o seu un cartel que representa unha figura femenina cunha touca coroada por unha estrela e unha champra decorada co escudo de Galicia. A man dereita suxeita a roda do progreso e a esquerda unha galla de oliveira. Repartido entre a esquina superior esquerda e a inferior dereita, o lema Estatuto de Galicia, sí. E todo o conxunto enmarcado polas cores azul e branca que acentúa a carga alegórica nacionalista de toda a súa iconografía. Como director escénico da Coral de Ruada de Ourense, Camilo formaba parte da embaixada artística que en 1936 viaxou a América para actuar en Argentina, Uruguai e Brasil. Para anunciar as actuacións do coro en América, realizou un fermosísimo cartel do que a profesora Carvalho Calero di que o bosquexo está realizado a témpera, e o seu grafismo decorativo mostra a sensibilidade do autor para as linguaxes e formas modernistas europeas. Nesa xira por terras americanas tamén ia exercendo de presidente da Coral e presentador dos actos o procurador e xornalista santiagués Salvador García Morán. A Coral de Ruada tivo unha memorable actuación no Salón Teatro de Santiago os días 3 e 4 de abril de 1930 e, segundo recolle a prensa da época, as decoracións de Díaz Valiño mereceron o recoñecemento do público asistente. A polifacética personalidade artística de Camilo Díaz Valiño complétase coa súa condición de diseñador gráfico ao servicio do ideario dos emprendementos das Irmandades da Fraga. Para os irmandinos, como o teatro, a produción editorial de libros en galego era unha tarefa perentoria por moitas dificultades que entrañase. Teñase en conta que na época das Irmandades non existía conciencia dunha tradición literaria nin estaba constituído un público lector en galego. En ese contexto soberbia a transcendencia de Ángel Casal como editor, pois o seu impulso e o seu esforzo económico e persoal lograron ofrecer unha literatura nacional unindo a todos os autores e tendencias no galeguismo. E o carón de Casal, como amigos íntimos e irmáns no ideario galeguista que eran, estivo Díaz Valiño sempre a ter o prelo de Casal, tanto na editorial Lar como en Nós. En 1924,
Leandro Carré como director e Ángel Casal como administrador fundan a editorial Lar e tiraron do pleno 40 obras. O motivo ornamental empregado por Díaz Balino nas cubertas de Lar é o mesmo en todas as obras. O único que cambia é a tonalidade que se logra combinando diversas cores. As partes superior e inferior da cuberta están ocupadas por orlas con monstruos que fan lembrar os de Pórtico da Gloria. Na parte central figura un dolme sobre un outeiro iluminado pola lúa chea. Moi importantes na trayectoria artística de Díaz Balino son as súas colaboracións na Nosa Terra e na revista Nós. En A Nosa Terra foi o portadista habitual desde 1924 ata 1930. Coa idea das Irmandades de fixar a imaxe topográfica da revista, Camilo deseñou unha portada fixa na que, con pequenas variantes, utilizaba como elementos compositivos o escudo de Galicia, coroado por unha estrela, a vieira e o dolme, que enmarca o escudo. E todo iso, unhas veces enmarcado por foresta vernácula, a que rodea, por foresta vernácula, e outras por motivos vegetais propios do barroco galego. Unha visión historicista do pasado galego que é unha característica común de toda a súa obra plástica. Entre as tres poesías publicadas por Camilo en A Nosa Terra, a titulada A Miña Estrela está dedicada a Antón Fraguas. Está dedicada a Antón Fraguas e ilustrada por unha composición pictórica que representa unha barca que coas velas desbordadas ao vento e un ollo que todo o ve pintado na proa navega con mar de fondo seguindo unha estrela que ilumina a parte superior da escena. A estrela está en moitísimas representacións plásticas de Camilo. A estrela que representa a luz da liberdade. A estrela é importantísima na iconografía de Camilo. En a editorial Nós, en 1928, publicou Díaz Balino a súa obra Conto de Guerra, que era un resume das xestas relacionadas coa francesada. Moitas delas protagonizadas polo tío Lourenzo, irmán do seu avó, que era quen lle narraba estas historias. Conto de Guerra é a historia dun soldadiño galés, porque estamos afeitos a ver as portadas, as ilustracións de Camilo, pero o Conto de Guerra, publicado na editorial Nós, ele o diseñador, o portadista, o autor dos dibuixos interiores, pero tamén o texto. É un texto, unha narración breve de Camilo Díaz Balino. O Conto de Guerra é a historia dun soldadiño galés ao que os franceses feriron de morte e o que o seu tío Lorenzo Díaz de Arteaga axudou a satisfacer o seu último desexo, que era mirar a súa terra a través da inmensidade do mar. A cuberta e as súas coidadas ilustracións interiores recordan a estética do barroco que, xunto ao románico, son os estilos preferidos polos nacionalistas porque os consideraban parte da esencia galega. No caso de Conto de Guerra sobresaen as letras do título e os motivos vexetais que o rodean. Nas páxinas interiores, na primeira ilustración, presenta un home alegre que nun día soleado se encamiña á loita armada. Na segunda, nunha tráxica escena dominada pola noite, como metáfora da morte, aparece o corpo sen vida do soldadino. En xullo de 1936, ao saberse que o exército se sublevara en África,
a incerteza e o desacougo instalouse no domicilio da familia de Diego. Nos primeiros días non saíron da casa, pero Camilo reintegrouse ao seu traballo no Concello e a finais do mes detiveron. Ingresou no cárcere de Santiago e na noite do 14 de agosto puxeron en liberdade, pero na porta da Falcona aguardaba un comando falanxista que o retivo durante unhas horas no cárcere de Arzúa. E ao día seguinte o seu cadáver apareceu en Palas de Rei, no lugar de Sá, parroquia de Meixide, xunto do estudante de medicina, o rianxeiro Sisto Aguirre. Estremecedoras son as palabras coas que Xerardo Díaz Fernández conta os días nos que conviviron na prisión. Como o xefe da cadea lle comunicou que tiña orde de poñerlo en liberdade. E como Camilo, con enérxica e emocionada voz, lle pedía que non o liberase a esas horas, que os falanxistas o estaban esperando para matarlo. Camilo Díaz Baliño, un home cheo de vida, con 40 anos acabados de cumprir, saía da Falcona camiño dunha feroz inmolación en aras do absurdo. Aínda que breve, a vida de Díaz Baliño deixou tras sí un refluxente e indeleble ronser artístico e de compromiso con Galicia e cos valores democráticos e republicanos que é o que con esta exposición tratamos de rescatar. Santiago era para Isaac unha vida fortemente enraizada no agro, un cruce de camiños que se converteu na gran aldea de Galicia e se configurou como centro espiritual ao redor do que se artellaron os principios teóricos da súa entidade diferenciada. Por estas datas, Santiago tiña 28.000 habitantes e a feira na Carballeira de Santa Susana incidía nese sentido de gran aldea. A feira era un espectáculo que serviu de inspiración a moitos artistas, sobre todo a Carlos Maside e Luis Seoane, e tamén os cartéis de cego de Isaac. Os primeiros estudos realizounos na Academia Xenmire, primeiro na Gavia de Baixo, esquina a aquella dos Trocos, pretiño no Palacio de Amarante, e despois no Rego da Agua, actualmente a Rego Artúa Xenmire, en a Conga. Xosé Teixeiro, que está aí no centro, era o director e propietario, e Camilo Díaz Baliño, profesor de dibuixo. No ano 36, Isaac, botemos contas, o 20 ou 36 van 16 anos, pois no ano 36, Isaac sustituía moitas veces o seu pai nas clases de dibuixo que desempeñaba perfectamente. Por razóns descoñecidas, Isaac fixo o examen de ingreso na Estrada. E logo nos cursos 1934-35 e 1935-36 estudou no Instituto Nacional de Segunda Ensinanza de Santiago, no de Mazarenos. Dos seus profesores, Isaac guardaba un recordo moi grato de don Agustín de la Rosa, o de Ciencias Naturales. Hoxe ten unha rúa en Santiago, a da Rosa, que non é polas roseiras calierias, senón que lle puxeron ese nome en homenaxe ao botánico Agustín de la Rosa. Desde moi noviño, Isaac estuvo implicado na actividade artística e cultural de seu pai. Presenciaba as conversas de Camilo, os intelectuais e artistas que se reunían na Casa da Tumbona. Aquela foi unha escola que, por ósmo e emocional, foi guiando a neno Isaac os principios republicanos e galeguistas que practicaban. Por ese tempo, frecuentaba a Casa da Tumbona o Nécoras, Eduardo Puente Carracedo, bello loitador político en América, anticlerical empedernido, que montou unha taberna no Pombal que se chamaba O Infernino. Era un tipo fornido, inteligente, intransigente e bo verbo.
Na festa do Corpus tomouse a xustiza pola man e con un pau desfixolle a procesión en plena Ribanova ao cóengo o que xuíz sobresaliu o sumario nunha causa que o acusaba de aborto criminal. O Nécoras foi detido por roso bestial e no 36 paseado no túnel da Ponte da Rocha. Nos primeiros días de xullo de 1936, os falanxistas apuñalaron na Rúa do Vilar o seu amigo Hernani, un aprendiz de prateiro repuxador que defendía con ardor as ideas anarquistas do seu pai, un modesto obreiro da construción de San Lourenço. Os autores da coitelada escamparon a refuxiarse na farmacia de Víctor Muñoz, nas Casas Reales, que era quen introducira e organizara as ideas nazifascistas en Santiago. Isá e os seus amigos das Xuventudes Unificadas perseguiron os agresores e apedrearon a farmacia de Víctor Muñoz. O seguinte día foron buscar a policía e estivo causado moito tempo. Hernani, abandonado, morreu no sanatorio de Coixo e Isá fixo un ensayo de retrato pintado. Con 15 anos de idade, Isá implicouse na campaña a favor do Estatuto de Autonomía de Galicia. No taller de Díaz Valiño realizouse toda a propaganda do plebiscito. Camilo fixo un cartel, que vimos, e Isá 4. Un asinado co seu nome, o pai, foi o único que lle deixou asinar co seu nome, aí o vemos na parte superior esquerda, Isaac Díaz, e os outros, estes sin asinar, e os outros, aquí no fondo de ETA, asinados co pseudónimo de Xavi. Castelao, que andaba moi aterefado coa campaña plebiscitaria, non tiña tempo de compoñerlos, así que lle dou uns dibuixos e as instruccións precisas e díxolle: Isaíño, fainos ti. Logo, deixou escrito Isá, logo os falanxistas entraron na nosa casa para destruir un montón de cousas, como o cartel da vaca de Castelao para a propaganda do Estatuto de Autonomía. Era un debuxo que me entregou a mí, coloreado sobre unha cartolina para que eu o ampliase e puxese a lenda que ele me indicou e o mandase imprimir. Ese debuxo, meu pai levouno para o seu despacho, que foi onde os falanxistas se cebaron e desapareceron. Dese debuxo magnífico, que ademais tiña un significado especial, só se conserva a miña interpretación. A interpretación que fixo Isá do cartel. E sempre dicía Isá. Incluso afirma que aparece na parte superior dereita. Tamén a tuvo que facer imitando a de Castelao, perfecta, por certo. Desta época é a irada discusión tantas veces por el contada co seu pai, con Castelao e con Ángel Casal, os que acusou de demasiado culturalistas e pouco comprometidos coa restauración política de Galicia. Claro, vostedes os galeguistas son así porque son uns reaccionarios, díxolles. Castelao riuse por baixo e murmuriñou: vaya por rapaz. Casal mantivo a compostura, pero mostrou enfado. E Isá tuvo que escapar correndo do taller ante os improperios e as amenazas que seu pai lle dedicaba. A muller e os fillos enteráronse de que Camilo fora liberado e de que os falanxistas o colleran na porta da Falcona por Teresa, unha veciña que axudaba a Antonia como asistenta por horas nos labores domésticos, que o ir pola mañá a levarlo ao almorzo a Camilo, regresou a noticia de que o liberaron. Cando Antonio ouviu que Camilo saíra do cárcere e que non regresara a casa, presentindo o ocurrido, perdeu o sentido e non o recobrou nos 2 anos que sobreviviu ferida por un cáncer. Camilo e Antonia
tiñan os dous 47 anos. Estremecedoras son as páxinas que Isaac escribiu sobre as súas vivencias dos primeiros días da Guerra Civil en Santiago e sobre o desgarro emocional que para el supuxo o asesinato de seu pai. Páxinas sen resentimento, guiadas únicamente pola idea de manter a memoria dos inmolados e dos exiliados e para que o que el chamaba anxo desmemorizador non provocase un ermo de amnesia retrógrada. Se estremecedoras son esas páxinas, candorosas son as que lle dedica a Teresa, a veciña da Rúa das Hortas, que vivía na máis absoluta miseria. En tan tremenda situación, ofreceulles o que non tiña e escondeu a Isaac durante 3 días na súa casa. Foi Teresa quen foi falar co xefe da Falcona para que lle deixase sacar un caderno no que Camilo retratara co seu lápis do carpinteiro os seus compañeiros de prisión nos primeiros días do mes de agosto de 1936. Ese caderno non se sabe moi ben como chegou a Argentina a máis de Luis Seoane que logo o depositou no arquivo do Museo Carlos Maside onde Isaac o custodiou con todo esmero. Nese álbum, os chamados retratos da guerra, están retratados Ángel Casal, íntimo amigo, como vimos, de Camilo, alcalde de Santiago. O de arriba, Marcelino Pasín, do Comité Sindical Ferroviario, fusilado. Manolito Corto, o de abaixo, membro do Partido Socialista e da UGT, exiliado. Modesto Pasín, pintor e decorador de imaxes, afiliado ao Partido Comunista, fusilado. Carnero Valenzuela, farmacéutico, membro do Partido Federal, condenado a morte, pero salvou a vida por recomendación. García, veterinario Mordes, afiliado á Esquerda Republicana, fusilado. Sisto Aguirre ou Sisto Garrianxo, estudante o de baixo, estudante de Medicina e afiliado á Esquerda Republicana. Apareceu fusilado xunto a Camilo en Meixide, en Palas de Rei. Xermán Fernández, o de arriba, tenente de alcalde no momento da sublevación militar, afiliado á Esquerda Republicana, fusilado. Francisco Comesaña, presidente das Xuventudes Socialistas, personaxe destacado tanto da novela como da película O lápis do carpinteiro. Pepiño Areosa, membro dunha coñecida familia de médicos compostelas, apareceu fusilado en Cacheiras xunto a Ángel Casal. Fernando Caamaño, funcionario do Concello, afiliado á Esquerda Republicana, fusilado. Estes debuxos fixos Camilo nunha libreta que tiña no peto e un lápis de carpinteiro estando no cárcere, na Falcona, nos baixos de Raxón. Nun momento que tanto Camilo como o resto dos que ali estaban detidos sabían o que lles esperaba. E Camilo foi capaz de perfeccionar estes dibuixos tan ben feitos, pero sobre todo, e eu creo que na exposición é o testemunho máis desgarrador que ofrecemos, os dibuixos da cadea. Tras o asesinato de seu pai, Isaac estivo escondido durante medio ano na Coruña, vendo como ia caendo en anacos a República. Ao sair do seu ocultamento, traballou como operario nun taller de pintura industrial. Logo, paseniñamente,
foi abrindo camino como estudante de Belas Artes en Madrid, profesor auxiliar de dibuixo na Escola de Belas Artes Sant Jordi de Barcelona, pintor de grande éxito até que en 1945, no momento en que se erixía como o valor máis consagrado da plástica galega do seu tempo, decidiu abandonar a pintura e creou a fábrica de cerámicas do Castro. En 1955 viaxa a Argentina e monta a fábrica de porcelana Madalena, a marxe dereita do Río da Plata, a 100 km de Buenos Aires. A estancia americana resultou ser unha decisión de profundas consecuencias para a cultura galega. En Madalena ou en Buenos Aires, Isá mantivo numerosas reunións coas figuras esenciais da cultura galega ali transterradas, nas que se concibiron diversas actuacións tendentes a recuperar a memoria histórica de Galicia interrumpida en 1936. A idea concretouse na creación do Laboratorio de Formas de Galicia, ente teórico e viveiro de ideas creado en 1963 ao asinarse un convenio de colaboración entre Isaac Díaz Pardo e Luis Sebane. O Laboratorio de Formas foi creado como un responsable ideolóxico que encerra un proxecto de rehabilitación da identidade e da memoria histórica. Un epígrafe de compromiso coas causas xustas, nado no exilio e desenvolvido no contexto final da ditadura española. Mais que unha institución, o Laboratorio de Formas era todo un movimento para axudar a Galiza. A primeira actuación do Laboratorio de Formas foi Edicións do Castro, que deu comenzo en 1963 coa publicación de dúas carpetas de grabados de Luis Sebane, El Toro Júbilo e Un Eco. A segunda fundada en 1970 nas instalacións do Castro de Samuedo, o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside, que recollese a obra e a documentación do movimento renovador da arte galega ciscada polo mundo desde 1936. A terceira consistiu en restaurar a actividade de Sargadelos e así, en 1970, inaurouse a planta circular. Desde entón, a fábrica de Sargadelos, coa color azul cobalto como elemento de identificación e a actualizada estrela de 7 aspas radiais da primeira época como marca, produce louza e pezas ornamentais que actúan de embaixadoras de Galicia polo mundo. Tras 40 anos de ausencia, Isaac Díaz Pardo reencóntrase con Compostela en 1978 ao inaugurar a Galería Sargadelos cunha exposición homenaxe ao vello seminario de estudos galegos. Entendo, di Isaac con respeto ao nome da galería, entendo, despois de darlle moitas voltas, que o nome das galerías debe de ser Sargadelos. Por todo, pola súa singularidade como significante, pola súa beleza como tal, porque está cargado de significado galego de esperanza e de frustracións e porque é significativo de arte e de industria. Máis tarde, a mediados da década dos 80, Isá estableceu no Instituto Galego de Información en San Marcos a súa oficina máis estable e a súa residencia habitual, porque quería facer do IGI un instituto de investigación e deseño co que o Laboratorio de Formas dirixise a orientación da cerámica de Sargadelos e os diversos emprendementos de recuperar as formas da memoria histórica de Galicia. Para o ideario do IGI, o importante era apoiar todo tipo de información e comunicación para servir a Galicia e as causas xustas. E Isaac traballar e vivía no IGI porque, como motor desa idea e piloto da nave, consideraba que tiña que estar permanentemente a
a pé de obra. E desde o IBI, como factoría cultural do Grupo Sagradegos, controlaba as edicións do Castro, apoiábase ao novo seminario dos libros galegos, preparábase o material para as galerías, xestionaban as exposicións, etc. Díaz Pablo, un inconformista que agás o seu paso polas xuventudes socialistas unificadas, aos 16 anos non tras o seu paso polas xuventudes socialistas unificados aos 16 anos non militou en ningún partido político. Na democracia, en determinadas ocasións, apoiou o Partido Socialista, pero ele era conservador libertario. Conservador para conservar a experiencia humana proxectada no futuro. Conservador para conservar os bens patrimoniais que recollen a nosa historia e as nosas tradicións que hai que conservar facéndoas evolucionar. Tradición quere dicir traspaso e non quedarse no pasado. Por iso era conservador. E libertario pola utopía de ideal máximo de xustiza social. E xa foi fundador e único militante do Partido Conservador Libertario, porque dicía que haber outro podería provocar un escisión. O irse agotando a esperanza, fíxose inconformista e describiu. Os seus restos mortais repousan onde senón no cementerio de Boixaca. O carón mesmo do memorial que o Concello de Santiago lle dedica os que pagaron ca propia vida a defensa da liberdade de Galicia en 1936. Emprendemento de Luís Pasín cando era concelleiro. Pasín, grande amigo de Isaac. A Isaac mataron o pai e a Pasín dous tíos. Partillaron na clandestinidade os perigos da loita pola liberdade, case sempre ao borde do abismo. Na súa campa, unha lousa de pedra e unha breve inscripción. Isaac Díaz Pardo, 1920-2012. Nada máis. Porque os epitafios podían ser tan infinitos que eu o resumiría así. Isaac Díaz Pardo, unha torre de ética por riba de todo, coas causas xustas e Galiza sempre no horizonte.